As numerosas queixas formuladas polos veciños sobre os ocupas da unitaria de San Mauro puxeron a Garda Civil tras a pista ante a constante presenza de persoas drogodependentes nas inmediacións da vivenda ilegal. Iniciaron entón unha investigación que culminou coa detención do home que ocupaba ilegalmente a antiga escola, posto que estaba a ser utilizada como punto de venda de estupefacientes. No rexistro das dependencias, os axentes acharon 87 doses de heroína e 84 de cocaína, 8 gramos de marihuana e 35 gramos de sustancias de corte, así como cartos en metálico, básculas de precisión e outros instrumentos para manipular e preparar a droga para a súa venda. Dende o Concello mostraron a súa satisfacción ante a boa dilixencia das forzas de seguridade, para garantir así a tranquilidade dos veciños desta zona, que levaban tempo alertando da alta conflictividade xerada dende a ocupación do inmoble. Bueno, es una buena noticia. Yo ya le prometí a los vecinos que íbamos a intensificar la vigilancia en la zona para que no hubiese posibles comisión de delitos. Estamos cumpliendo, estamos haciendo los trámites pertinentes para poner y hacer que se cumpla la legislación vigente y proteger a los vecinos que realmente estaban muy preocupadas. Todas las demandas que me solicitaron se están cumpliendo y ahora tenemos que esperar a regularizar esta situación. O detido, que xa foi posto a disposición xudicial, é un vello coñecido das forzas da orde, que xa conta con antecedentes por delitos contra a saúde pública e similares.